A realidade desta aldea non chega a TVG. Sale máis o luar e todas esas cousas, pero non a realidade que hai aquí de todos os veciños, que perdemos todas as casas, quedamos casi abandonados pola Xunta e polos medios. Bueno, a continuación mostrovos os últimos momentos da aldea de San Vicente de Leira. Aldea que vai ser pasto das chamas en cuestión de minutos. Ningún tipo de bombeiros, nin motobombas, nin hidroavións, nin helicópteros, absolutamente ninguén despois de 4 chamadas á Protección Civil informando do risco. Saúdos. Hai 3 meses Ourense viviu a peor vaga de lumes da súa historia. O 13% da superficie da provincia foi pasto das lapas. Unha das peores partes levouna a comarca de Valdeorras. Hoxe estamos en San Vicente de Leira, a aldea que deixaron arder. Noticias dispersas, Radio Liberdade e Ouque, nunha coproducción maligna, achéganse a Valdeorras para ver como é a vida 3 meses despois. Comezamos. A túa casa? E a miña casa é esa de aí, eu nacín aí e vivín aquí pois toda a vida, bueno, hasta que tuve que buscar traballo, bueno, a mí non me gustaba a canteira, busquei traballo por aí noutros sitios, non? Pero digamos que a túa maneira de ser ven un pouco complementada polas vivencias da túa nenez, 2 anos de estar aquí traballando na aldea, de convivir e compartir todo o que se compartía aquí. Hoxe eu creo que un dos grandes problemas que ten esta sociedade xa non vivimos como aldea, como grupo social. Non, porque aquí todos, cando viña a malla, cando viña a recollida da erva, se facían uns traballos comunitarios e iso é o que ten, digamos, os valores da xente que hoxe son tan escasos, non? Ahora estar aquí, pois claro, é un pouco duro, non? Pero bueno, é como todo, pois este pueblo pois xa tiña un pouco a morte anunciada porque a industria está moi ben. Aquí había 3 canteiras que funcionaron desde os anos 60 e eu criei-me xa cas canteiras, pero últimamente, pois, digamos, con tanta maquinaria pois, e as malas planificacións tanto do goberno por non ter unha normativa que cumplir. Hai 30 anos a Diputación fixo un plan de deixar de tirar a carretera ao pueblo e aí empezou un pouco a pérdida do pueblo xa. Se tú non tes medios de comunicación co barco, onde tú vas a facer as compras e a facer todo, un pouco xa estás cavando o que é o final deste pueblo. E a Diputación estuvemos 30 anos con problemas de carretera. Este pueblo deixaron arder, a mí non é que é un poquito de cabeza, deixaron arder. Porque deste pueblo non marchamos para Baxeles, que é un pueblo que está aí a 5 kilómetros daqui. En Baxeles é un pueblo moito máis pequeno que este, é unha aldea moito máis pequena. Hai pouca xente tamén. Estaba todo o pueblo rodeado de mangueras e todo o pueblo rodeado de xente. Había un coche bomba e aquí estábamos os veciños solos. E neste pueblo estábamos 4 veciños, que non hai máis. No de arriba ainda hai algunha xente máis, pero aquí 4 veciños. E tuvemos que marchar escopeteados, claro, porque senón pola pista da emergencia que nos fixeron. Senón por aquel lado xa posiblemente non pudéramos salir. Este tema, o tema da estrada tamén ten que ver, porque, bueno, que decir, aquí levades como décadas de puteo, porque non... O tema da estrada é o que non lle interesa, o que non lle interesa a Diputación de Ourense. Non interesa. Non lle interesa porque levamos máis de 30 anos loitando para que nos fagan eso, que son pouco máis de 500 metros. Onde se baixou son 100 e pico metros solo. E non queren saber nada. Non queren saber nada. Por que crees que non queren saber nada? Porque pasaron olímpicamente, levan máis de 30 anos pasando olímpicamente. O sea que... eu penso que por aí é onde ven, por onde ven que deixaron as do pueblo tamén. Porque non queren que quede naide aquí no pueblo este. Claro, máis claro auga. Nunca solucionaron absolutamente nada, non fixeron absolutamente nada. E o pueblo, pois a xente pouco a pouco foi comprando casas pois no Barco, en Córgomo, e isto foise deixando un pouco así, un pouco abandonado, non? E despois, claro, cando unha cousa está abandonada, pois a naturaleza pois é así de salvaje, non? E os incendios, pois aquí se houbera xente, se estuvera un pouco cuidado todo isto, pois non houbera pasado nada disto. E o gran problema é que
este vai ser o principio, digamos, do que lle vai pasar a casi todos os pueblos da montaña, do medio rural, porque os políticos encheselle moito a boca desde as oficinas que nunca pisaron nin o monte, nin saben o que é a aldea, non saben nada, e fan plans que non hai por onde collelos, que despois ao final eso non vale para nada do que faen ali. O único que faen é encher ao medio rural de burocracia que non vale absolutamente para nada, porque o que vale é a utilidade e a funcionalidade, non os papeles nunha oficina, porque eso non vale para nada. E iso pois vai pasar aos pueblos, porque a xente cada vez vai os deixando, porque é prácticamente imposible vivir nunha aldea. Falabas da burocracia, unha cousa que toda a xente desta aldea coa que falamos remarca, pero ponnos un exemplo da burocracia para que a xente o entenda. Ti tes unha casa aí que non vexo que teña moitas trazas de estar arreglándose, pois por qué? Pois a burocracia é que cando fomos a camiñar unha oficina dali en Vilamartín para mirar a ver que se podía facer de ca casa, e isto, como a miña nai ainda vive, pero estaba considerada como segunda vivienda, pois dábanos, non sei, creo que 60 e pico mil euros. Con 60 e pico mil euros, tú tens que facer un proxecto que che vale xa 15 ou 20 mil euros, despois un montón de cousas, os 60.000 euros non che chega nin para facer o proxecto e poñerlo xa o siquera. Entonces, claro, nós non vivimos aquí, que vivimos nun pueblo aí en Córgomo, e claro, non vas gastar aquí 100.000 euros para onde non llevas, non é viable. Penso que a Xunta o que tiña que haber feito é dicir, no, é que non dar os cuartos, mira, vamos traer unha empresa aquí e vamos restaurar o pueblo, no, simplemente. Eu creo que ningún veciño lle quería ningún diñeiro a nada, o que querían era recuperar as casas, pero da maneira que o poñen é imposible recuperalas, porque non che dan absolutamente nada. Porque esta era dos meus primos. Acabaron de pintala. Ahora este verano vamos a pasar sin facer nada. Ben vese aquí na que está aí a mesa e todo. aí se que lle quedou todo. Ya están os dous fundidos, o marido e a muller. E os nenos que viñen aquí moi contentos. E non pasar as vacacións e agora mira como está todo. E a segunda vivienda, co diñeiro que lle dan, que fai? Por exemplo, a miña casa, se hai que reconstruíla de pedra, xa non hai canteiros de pedra, xa non hai eso. Todo eso era dos meus pais, todo eso era de... E tiñamos bodegas, e tiñamos, tiña aí algúa galiña tamén, que tamén, bueno... Tiñas a toda a familia tamén por aquí, claro, entre a ver, entre unhas... Sí, cando era de vacacións viñen os meus primos, si tú te fijas, as plantas e todo o que hai, este pobre tiña vida, tú ves as poesías... É grande. A ver, se arderon 120 viviendas, xa me dirás tú o que hai. Esta é a casa onde... A túa? Esta é a miña casa. Tú miralle o grosor que ten unhas vigas e 3 días ardendo. E miralle o grosor. Isto era unha galería toda de castaño. Ves, ainda ves aí, era a galería toda de castaño. Marchou toda? Non, xa ves o que quedou. O piso de castaño. Dicías tú que esa madeira que xa non se volve a recuperar. Non, esa madeira é que agora non hai, porque ten que ser de manso, non pode ser destes bravos que nacen. Ten que ser enxertado o castañeiro e despois que os anos que tiran para facer esas vigas, porque ben iso, a largura que ten e o grosor que tiña un grosor, sí, porque xa... Dices canto pasaron ardendo estas vigas? Levaban 3 días ardendo e resistíanse a caer, ya ben ves que non acabaron de... que ainda se resistiron a arder de todo. E mira o grosor, levaban 3 días ardendo. Pasaron 3 meses de todo este lume, e tú decíasme que os primeiros días casi non podías nin vir aquí. Normal, por outra parte. Hoxe, máis ou menos... Pasei as semanas da mañá a noite para ver se podía gestionar isto, se aceptaba isto. Pero, non, despois tuve que tomar outras medidas, porque isto xa me era imposible. E despois da mañá... A que te refires? Perdóname, que che era imposible? Era imposible porque me entraba unha angustia e Afrontalo, sí, era imposible afrontar todo isto. Vas aceptando, agora xa podes falar, pero é que eu entonces tartamudeaba. A miña cabeza sí sabía o que tiña que dicir, pero non me salían as palabras, tartamudeaba. Desde a visión de alguén que non veu aquí nunca, isto non parecía abandonado, Quer dizer, o que vexo dos restos que quedan, a mí non me parece que fora un pobo que estuvera abandonado.
que non estaba abandonado. Claro. Evidentemente, as persoas que viven todo o ano, evidentemente son persoas que están xubiladas, e viven todo o ano, incluído o meu pai, pero non está abandonado. É un pobo que hai moitísima segunda residencia, que pola cercanía aos núcleos principales, como é o Barco, pois aí foi unha vivenda delas. Acabase de desplomar, e non sei se escoitarán o sonido que estamos gravando, pero, bueno, de todas estas ruínas que temos detrás, que é a visión máis impactante desta aldea, de feito está fumegando agora mesmo, debe ser aquí, nesta de aquí atrás. Asomarémonos agora. Pero, bueno, isto entendo que é un continuo desde as últimas semanas, non? Pois sí, simplemente que non lle caiga ninguén veciño, porque por aquí vive algún veciño e, como podedes comprobar, pois está paseando con estas vistas impresionantes e con riscos. Dicíamos que pasaron 3 meses desde o incendio. Que se fixo e que queda por facer? Pois, como ben dis, Diego, onte cumpríronse os 3 meses. De feito, fixemos unha reunión aos veciños do pobo para valorar o que se fixo, o que queda por facer e o que está por vir. Porque sí, fixeronse moitas cousas, por aquí viñeron moitas persoas, moitos políticos, moita xente, moitas visitas, prometeron, desprometeron, cumpriron, sí, é verdad, cumpríronse as primeiras axudas, pero non son suficientes. Eso sí é o que queremos transmitir como veciños, que esas axudas que sacou a Xunta de Galicia non son suficientes para reconstruir nin primeras vivendas, nin segundas vivendas, nin todo un pobo no estado actual que está a raíz dos incendios forestais do mes de agosto. Insuficientes. Estamos moi desanimados, porque moitos veciños tuveron que rechazar esas axudas porque por as trabas que lle implican asumir ou facerte responsable de coller é inviable. Poño o exemplo destes veciños que tuveron que rechazar, tiñan a súa vivenda rehabilitada, viñan nas súas estacións de vacaciones, viven en Barcelona, e como estes veciños, moitos outros veciños, veis na tesitura unha casa rehabilitada, pois ten que rechazar unha axuda porque o collerán por segunda vivenda é insuficiente para poder rehabilitada nas condicións que che exixen hoxe. O que nos transmiten os veciños é que falase sobre todo de trabas e de impedimentos para darlle unha nova vida, reformar estas vivendas, o que queda ou construir algo novo. En que se traducen esas trabas? Pois é moi sinxelo. As vivendas que había nos povos son vivendas tradicionais. Xa te tens que adaptar á reconstrucción actual, do urbanismo actual. Baixo o meu punto de vista, esa legislación está preparada para as cidades, non para o rural. Non para o rural. Exixenche, por exemplo, un mínimo de metros cadrados nun baño, por exemplo, poñerche un exemplo, e poderíache enumerar moitísimas outras situacións que incluídos proxectos de rehabilitación, proxectos de derrumbe, proxectos de desescombro, é inviable. Por exemplo, nós para xestionar os residuos dependemos de Monforte, eso é carísimo. As axudas da Xunta non cubren nin a maior parte de todo o procedimento, que inviable. Por canto pode ser unha axuda das que está dando a Xunta para primeiras vivendas, por exemplo? Mira, baixo o noso punto de vista, a Xunta de Galicia é verdad que tuvo moita premura en axilizar as axudas e foron moi rápidas, concederonse e ingresaronas moi rápido, sí, pero foron insuficientes, porque esa orde tiene redactada unha axuda subsidiaria. Vale, xa te están penalizando as persoas que ten seguro, xa te penalizan. É unha axuda subsidiaria. Entón, como máximo, por primeiras vivendas, 132.000 euros. Aí vaiche todo incluído. Búscate la vida, eles fanche un ingreso e a persoa víctima, neste caso a víctima, porque se que te quedas sin vivenda, pois tens que te buscar un pouquiño a vida. Búscate quen che faga o desescombro, búscate quen che faga o proxecto de derribo, búscate o constructor, búscate quen che queira vir a construir a un pobo que se incrementa o precio un 20% máis, vir acá, porque os accesos que temos en San Vicente de Leira son incomprensibles a día de hoxe, que teñamos este acceso que non podes chegar. Entón, todo se vai. Asesoramento como non temos que estirar a vida por como
así estamos. A Xunta o que fixo foi fixeron esas solicitudes, tanto por primeira como segunda vivenda, porque as casas complementarias xa non entran nesa orde, e as casas que supuestamente están en estado de abandono, pois tampouco entran, supuestamente. En que estado de abandono consideran unha vivenda tradicional de toda a vida, a casa dos avós, dos bisavós, que lóxicamente témola en condicións. Evidentemente en todos os povos hai casas abandonadas, lóxicamente en todos os povos, pero vivendas que teis en condicións, co tellado ben posto, ben preparado, lóxicamente non lle teis dada de alta a luz, porque son vivendas que as teis coidadas, que manteñes os teus recordos aí dentro, e as abres 2-3 veces ao ano, e son puntos de encontro familiar, pois como pasaba na miña familia todos os anos, que facíamos unha vez ao ano un punto de encontro familiar nas casas dos avós, e así. Esas vivendas quedaron en terra de nadie, non reciben axudas. O único que temos agora son dolores de cabeza. Como facer con esas propiedades? Entón, por primeiras vivendas concederon 132.000 euros, non te obligan a rehabilitar, para empezar, tal cual está redactada a orde, non te obligan a rehabilitar por primeira vivenda, tú podes te comprar outra vivenda, nin incluso no propio municipio, podela comprar hasta en Canarias. Tú entendo polo que dices, non o vexo comprensible. Non o vexo comprensible como redactaron a orde. Eso invítate a que, polas trabas que poin de rehabilitación e reconstrucción, a xente, persoas maiores, terminan dicindo, pois mira, aquí hai veciños que terminaron dicindo, pois mira, que vou rehabilitar eu agora, que a miña idade, compro ya vivenda o veciño, que xa se... non, invitan a que as persoas terminen marchando. E por segundas vivendas, pois houve moita injustiza porque as persoas que tiñan seguro, as axudas que lle concedían eran mínimas, que tan mínimas que se tú aceptas esa axuda tens que comprometerte a cumplir os requisitos que les che piden, que eran inviables de asumir para moitas persoas, é inviable de asumir eses requisitos. Entón houve moita xente que tuvo que rechazar esas axudas. Quedanse co valor catastral, e o valor catastral de moitas vivendas, como podes ver esa dai, que é dun primo meu, é inviable volver a levantar. É inviable. Es un patrimonio que ha quedado totalmente perdido. No, patrimonio de casas a máis con materiais que xa non son recuperables, que hai que facelas de outra maneira, porque eran materiais que xa non se traballan. La renovación y la rehabilitación, en este caso yo entiendo que estamos forzados desde luego a construir con un sistema mucho más moderno, con medios y técnicas tradicionales, las que se puedan, pero asumiendo que la construcción que ahora mismo sería más rentable es precisamente abordarlo pues con una construcción moderna. Hormigón, ladrillo, termoarcilla, bloques... Este é un exemplo tamén dese... Sí, es que todo este tipo de muros es que ya yo no los considero que sean recuperables, porque han perdido también verticalidad, o sea, que no son estables. O sea, en este caso a mayoría sería tirar e volver a levantar, ou como? Estamos hablando precisamente de eso, que es lo que sería conveniente. Yo creo que sería la cuestión de hasta la primera placa, o sea, el primer nivel, conservar los muros perimetrales y los muros, los testeros que están así, que son en altura, que levantan sobre esos 3 metros iniciales, unos 3-5 metros más, pues eso es un problema, porque realmente yo creo que son inestables, y tal y como han quedado con los huecos, los dinteles rotos, los dinteles también vaciados también en algunos sitios, es que no se ve conveniente. Non hai forma, non? A túa casa é esa que vemos aí no fondo, que están en obras. Que a Xunta de Galicia deu unhas axudas estupendas, non? E min ainda non me deu ningún céntimo. A miña Xunta de Galicia non me deu ningún céntimo. Eu tiña de seguro a casa e deume algo seguro. Pouco tamén de momento, non feixe me darán máis, senón non me chega nin potellao que me deron. Era a segunda vivenda. Eu estou censado no barco. Hai moito papeleo que arreglar encima. Levo gastados 4.500 euros do meu bolsillo solo para poder empezar a traballar. E depois, con calma, esperando sempre que che arreglen. Porque non se fai todo dun minuto para outro. E a ver agora se tiramos para diante ou non tiramos, non sei, a ver hasta onde chegamos. O tellado, si, o tellado temos que facelo como sea, porque o tellado, senón, cae a casa. Pero o piso de abaixo non lle vexo moi boa pinta.
Non vexo moi boa pinta o piso de abaixo. O piso de abaixo é o que máis vale de toda a casa. Está todo desfeito. Eu quería poñerche unhas imaxes dun pleno no Parlamento de Galicia de hai 2 semanas, no que a Conselleira de Medio Rural falou sobre a actuación neste ano, e me gustaría que me deras a túa opinión sobre o que ali se dixo. Te apuntas? Gustaríame que o debate desta mañá nos levase a puntos de encontro e entendemento. Coido que é o que esperan e o que merecen todos os galegos e as galegas, especialmente aqueles que viviron os lumes máis de preto. A todos eles gustaríame darlles as gracias. En nome propio e de todos os profesionais do Servicio de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia. Polo seu apoio sobre o territorio cando fixo falta, darlles as gracias pola súa colaboración e comprensión polos máis de 2.200 confinamentos e 400 evacuacións que tivemos que realizar. A cooperación veciñal é clave ante calquera emerxencia e así se demostrou de novo este verán. Como dixo o presidente Rueda, ante unha situación extraordinaria, vimos a resposta extraordinaria dun pobo do que estamos enormemente orgullosos. Esta comparecencia debe de servir tamén de recoñecemento para recoñecer o traballo de todos os profesionais que participaron no operativo, que en moitos casos se xogaron a vida, pero cuxo labor foi fundamental para non ter que lamentar ningunha vítima. Isto, señorías, é precisamente o maior éxito dunha das campañas máis duras de loita contra os incendios pola súa duración, intensidade e simultaneidade. Falaron vostedes en varias ocasións nesta Cámara de falta de coordinación ante a situación vivida no mes de agosto en Ourense. Teñen hoxe a oportunidade de rectificar nas súas palabras e sumarse ao agradecemento e recoñecemento que merecen todos os profesionais. Non foi unha tarefa sinxela. Houbo que tomar decisións moi complexas, pero sempre con unha prioridade clara. Ante unha emerxencia de protección civil, primeiro son as persoas, logo os bens das persoas e logo o monte. Galicia non arde soa, a Galicia queimana. Están vindo uns días de seca, con nordés, vento forte, e xa sabedes o que pasa, non? Pois eses incendios probablemente intencionados, pois que vai no ADN de Galicia. Dicir isto non é inventarse ningunha trama, como vostedes alegan, para evitar falar dunha causa que si defendían, por certo, cando gobernaban. Dicir isto é contar a verdade. E os datos así o avalan ano tras ano. Señora conselleira, benvida, moitas gracias por dar conta das actuacións realizadas e tamén, sobre todo, por falar dese futuro que espera o noso rural, ese futuro esperanzador. Gracias a Dios e a las ayudas de la Xunta de Galicia. Señorías, este verán vimos como o lume ameazaba o noso territorio, pero tamén como Galicia respondeu con entrega, con coordinación e cun operativo que demostrou cada vez máis a súa capacidade e o seu compromiso. Por iso, hoxe toca recoñecer o esforzo e renovar o noso compromiso. Porque é fácil falar cando o lume xa pasou. O difícil é estar ali cando hai que decidir, cando hai que actuar e cando hai que protexer vidas e aldeas. E aí, señorías, aí estivo o Goberno galego, co presidente Rueda, que a conselleira, día tras día, estivo tamén cos profesionais, estivo tamén toda Galicia, nunha unidade unida e responsable, respondendo con eficacia ante unha situación que foi extrema. Tal e como deteñou a conselleira, lóxicamente tamén o día seguinte dos incendios tamén estivo este goberno. Con que? Con axudas tramitadas e xa pagadas. Aí tamén estivo o goberno. Por iso, hoxe vimos aquí a falar de dúas cousas, de eleccións e de futuro. De que fala a oposición? Uns falan con ocurrencias, outros sobreactúan e, por suposto, os van sempre os que falan do abandono e os do non. A mellor maneira de loitar contra o lume é prepararse antes de que chegue. E iso é o que fai este goberno. Anticiparse, planificar e dotar de medios humanos, técnicos e económicos para reducir ao mínimo o risco e actuar con eficacia. Pero, señorías,
cando o lume vence, porque ás veces vence, o máis importante é dar unha resposta inmediata, coordinada e eficaz para protexer o territorio e as persoas. E aí estivo este goberno. Iso tamén é planificación, prever, previr e responder con responsabilidade. Bueno, eu creo que xa está. Creo que é suficiente, non? Eu non estou todos os días mirando o Parlamento galego que charlan e o que non charlan. A verdade é que lle dou a razón á conselleira. Lee moi ben, un discurso moi emotivo. Agradezcolle que te as gracias aos veciños, porque é a realidade, ela está contando a realidade. Eu estou de acordo con ela de que nós tamén estamos moi orgullosos da nosa terra. Esas gracias que dá no Parlamento ante un montón de sillóns, pois desde aquí transmito o mensaje, se lle chega, de que me gustaría que as viñera a dar aquí, con estas vistas tamén maravillosas, e que me explicara cal foi o plan de evacuación que trazaron, porque realmente aos povos non chegou, porque aquí non había un plan de evacuación. Isto foi, sálvate por donde puedas, e búscate la vida. Podes preguntar aos veciños como se desarrollaron eses momentos tan estresantes. Contanos, porque algo nos contaron por aí. Como foi ese proceso de evacuación? Pois foi moi complicado porque os veciños daqui, as persoas máis maiores, non se crían que ese lume podía chegar aquí. Insistían todo o tempo que tardaba 3 días en chegar, que non iba a chegar, que o lume se apaga sempre no monte. Están acostumbrados a eso, que como vai chegar aquí. Entón foi difícil porque as persoas seguían facendo a súa vida normal, a súa vida normal, de ir ás hortas, de pasear, de comer, de facer a comida, a súa vida normal. E a miña familia o que estaba facendo, por máis que pasamos a noite en vela, vixiando por onde nos iba a entrar, había unha evacuación, como vendía a conselleira, unha orde de ratada de evacuación. O Concello tiña esa orden de evacuación, pero non había nada máis, por máis que chames a que veñan refrescar aquela ladeira lá, para que eso ao amanecer non volva a cargar como pasou, pois aquí non veu ninguén. Eu non vin a ninguén. Eu só vin a voluntarios de medio ambiente, Consellería de Medio Rural, perdón, era da Consellería de Medio Rural, que como viñan esa noite a perimetrar a zona de incendios, e tan siquiera este pobo estaba na zona perimetrado como zona de risco de incendios. Entón, como fais? Non houve plan de evacuación, nin o houve, nin o hai. O que máis boto de menos, que ante estas catástrofes, que os povos non se queiman, nin hai unha trama por aí, os povos deixanos queimar pola mala xestión da administración competente, lóxicamente. Ante estas catástrofes non hai instruccións previas aos povos de como temos que actuar. Non lle enseñan os riscos á poboación de que os perigos van a vir. Entón, a xente, como non os enseñan nin nos medios de comunicación, non os explican, porque non os explican que os perigos son inminentes, non te alertan, sinceramente, non te alertan, a xente fai a súa vida normal, porque non ve o peligro, non o percibe, porque naide da administración lle está dicindo que hai un peligro inminente. Entón foi o que pasou aquí. Chegas e non teis nada, non teis auga, non teis medios, non teis apoio. A miña casa ten unha terraza pola parte de abaixo. E estuve ali hasta que vin aproximarse o lume por aquí. Hasta que vin aproximarse, o lume apareceu ali na cima daquela montaña, dali que se ve ali ao fondo. E pois abaixo hai unha aldea que se chama Cernego. Pero isto é en cuestión dun cuarto de hora, en cuestión dun cuarto de hora apareceu o lume ali. En cuestión dun cuarto de hora estaba xa aquí no río Nuleira, aquí abaixo. E depois no outro cuarto de hora estaba no pueblo xa. Subiu para aquí, non lle levou outro cuarto de hora a chegar aquí. Parecía un terremoto de lume. Un terremoto de llamas, parecía. Facía un ruido igual con terremoto e todo. O lume. Ese día, como desaloxaron vos de aquí, Domingo? A ver, desaloxámonos nós. Mira, esta señora... Hola. Podolle preguntar como se chama vostede, perdóneme. Esther Nogueira González. Hola, Esther, moi boas. Eu son Iván. Non me ve? Ten pouca visibilidade. Vale, non pasa nada, con que me escoite, perfecto. Escoito. Perfecto. Vostede que estaba comendo, decía? Estábamos empezando a comer. Un fillo meu que está fora e o que me está cuidando. E chegou esta señora dicíndonos que tiñamos que deixar a comida e marchar, que estaba no medio. E marchamos.
tiñamos o coche aquí, marchamos, non levamos máis co posto. Se houbera ardido a nosa casa que nos non ardeu. Aí se cae en A vosa salvouse. A nosa salvouse. Tuvo algúns desperfectos. Pero salvouse. Pero marchamos co posto, os tres. O fillo que aquí estaba tamén. Se estábamos empezando a comer, por certo, estábamos comendo pulpo. Non se esquezo que un estaba facendo ese día, me imagino. É unha vida. Ese día non volviu máis. Non. Pois ter graciñas por contárnoslo. Pero aquí ela mentres non houve luz, que aquí quedámonos sin luz e sin auga. Volvemos, pero outro día non tiñamos nin luz nin auga na casa. Buscaron o generador por culpa dos congeladores. Pero é que ela aquí ten unha calidade de vida que veis que vente pasear ela sola. Pero onde estaba no piso que tiña cosa, se salía tiña que salir o fillo con ela. Claro. E como aquí non estás en ningún lado, pero claro. Non. O primeiro que é a miña casa esta. É que me custou moito sudor facela, e meu marido. E a segundo que aquí ando sola por todos os sitios porque conozo, non teño peligro. É máis tranquila. Oiro ben, os coches xa os ollo de lexos, xa me aparto. E non teño, pero no barco non podo. No barco ten que ir unha persona comigo. E esta veciña tamén, o pai tenlle 90, 91 anos. Pero había que gravalo cando estaba aquí no coche que lle dixo o fillo dela, dixolle, collo o abuelo meteu no coche que marcha con el que estemos o lume xa ardendo, xa nos queima. E gracias que tiñamos ese paso por arriba, que non lo fixo o alcalde de Villamartín, senón xa non podíamos escapar naide, quedábamos aí que todos. Porque isto foi unha ratonera. Isto foi unha ratonera. Por arriba xa todo eso xa que estaba encendido, eu non o vía, pero que me contaban. Por abaixo non podíamos escapar, se non tuveramos ese paso, que dicen que é para... como se dice? Un paso de emergencia. Un paso de emergencias, non podíamos escapar naide, quedábamos aí que todos ardidos. Para que a aldea non quede incomunicada nese caso. Non, é que era única. Era un paso de emergencia que fixo en Navidades. Ainda fai para Navidades un ano porque a Diputación nada de nada. É por aí por onde salistes. E foi por aí por onde salimos todos, non uns, todos os que estábamos aí que... Aquel día o fin de semana, os fines de semana anda ben xente ao pueblo máis que pola semana. Pero aquel día anda había ben xente, tuvemos que escapar todos polo mesmo sitio. Por gracias ao alcalde de Villamartín que nos fixo ese paso. Estás moitas gracias. De nada. Vamos dar un paseiño para que Dominga nos conte un poquinho máis. A casa dos meus pais tamén está por aí toda ardida. Onde me criei, onde tuve os primeiros fillos, os meus fillos naceron aquí, tamén está toda ardida, é todo o que había ali. As motos do meu fillo, cousas moitas que tiñamos ali. Todo nos quedou ali. De nada, non hai de que. Vamos con Dominga que nos conta ela, vale? Que teñar bo día. Igualmente, gracias. Que nos enseña a catástrofe. Xa. A catástrofe que tendes por aí, que me dices, Esther, non? Esta non so faladoiro. Sí. Pero que quedou este trociño, fíjate que quedou son os únicos árboles que quedaron. Entonces senteste aquí e parece que dice, non pasou nada. Que estás nun pequeno oasis, non dentro de toda... É que aquí tú senteste aí e ves os árboles, isto era... E ves todo cando empezaban a florir os cireixóis, a corbata dos castañeiros, a corbata do castañeiro é a flor do castañeiro, que dá un olor, a min me encanta ese olor, aí ten un... Pero tú te fijas que te dicían o pueblo, miras poesías que hai, ese é un siqueiro. O pobo está cheo de, además de tamén dibuxos aquí a pé da capela. Sí, estaba decoradiño. Tiñamos todo, é todo limpio, porque agora ven ves como está todo, pero aquí sempre estaba todo limpiño, non había unha folla, nin eso. Mira como quedou todo. Es aquela montaña de atrás, ali era onde estaba un lume, empezou así, e foi así, eu vi que iba moi rápido, pero unhas llamas impresionantes, despois tirou o caborco abaixo, empezou a arder todo por aí, e un pouco xa estaba abaixo no río, o río aquí foi, pero foi rapidísimo, porque antes os lumes apagábanse, non chegaban nunca ao pueblo, sempre se apagaron no monte, pero é que, non sei, nin que lle botaran gasolina ao pueblo para arder da forma que ardeu. Nin que lle botaran algo para que arderan as casas da forma que arderon, porque parecía increíble, porque aquí nos chamamos
E dixeron que nos apañáramos, a última que chamou, dixe que nos apañáramos como pudéramos, que aquí non iba a vir naide. Iso textual? Palabras textuales, o que pasa que non tiñas que haberla grabado. Tu non pensas en gravar unha chamada? Había que gravar, que aquí xa estaba unha zona perimetrada, non estaba perimetrada como zona de incendios. E que aquí deixáronos para que ardéramos. A sensación, eu sentíme como se nos deixaran para que ardéramos aquí. As casas, que a xente toda. A Esther estaba comendo e dixenlle, temos que marchar que está o lume xa aí. E eles seguiron comendo, que ainda está moi lexos. E cando tocamos a campana, algúns do que viñan, non, ainda están moi lexos, caramba. Pero despois por pouco non poden pasar xa alá na carretera porque xa estaba atacando o lume por todos os sitios. Porque dache a sensación de que naide che vai a creer isto porque parece increíble a rapidez do lume. Porque viñan 4 cubas desas de dar sulfato, pois para axudar a apagar aquí o lume. E non lle deu tempo a chegar. Estaba lexo, según dice, hai que ir a San Vicente que vai, e dice, bueno, ainda está lexo, viñan 4, tuveron que se dar a volta porque xa non pasaba co lume, xa subira por onde tiña que pasar eles. De quen eran esas cubas? Eran particulares ou viñan de... Non, particulares, aquí das administracións nós non tuvemos nada. Señorías, este verán vimos como o lume ameazaba o noso territorio, pero tamén como Galicia respondeu con entrega, con coordinación e cun operativo que demostrou cada vez máis a súa capacidade e o seu compromiso. Por iso, hoxe toca recoñecer o esforzo e renovar o noso compromiso, porque é fácil falar cando o lume xa pasou, o difícil é estar ali cando hai que decidir, cando hai que actuar e cando hai que protexer vidas e aldeas. E aí, señorías, aí estivo o Goberno galego, co presidente Rueda, que a conselleira, día tras día, estivo tamén cos profesionais, estivo tamén toda Galicia, nunha unidade unida e responsable, respondendo con eficacia ante unha situación que foi extrema. Tal e como deteñou a conselleira, lóxicamente, tamén, ao día seguinte dos incendios, tamén estivo este goberno. Con que? Con axudas tramitadas e xa pagadas. Aí tamén estivo o goberno. Por iso, hoxe vimos aquí a falar de dúas cousas, de eleccións e de futuro. De que fala a oposición? Uns falan con ocurrencias, outros sobreactúan, e, por suposto, os van sempre os que falan do abandono e os do non. Señorías, cando falamos do Plan Diga 2025, non falamos só de prevención e defensa, ten unha aposta de mellora continua e pola fortaleza dun modelo que se adapta, que aprende e que segue avanzando para protexer o noso territorio e o noso rural. Non é un documento máis, é o resultado dun modelo de traballo constante, serio e con experiencia acumulada. Un plan que recolle o aprendido ao longo dos anos, que mellora a coordinación, reforza a prevención e aposta decididamente polos profesionais e polos concellos. Señorías, porque a realidade é clara. A mellor maneira de loitar contra o lume é prepararse antes de que chegue. E iso é o que fai este goberno. Anticiparse, planificar e dotar de medios humanos, técnicos e económicos para reducir ao mínimo o risco e actuar con eficacia. Pero, señorías, cando o lume vence, porque ás veces vence, o máis importante é dar unha resposta inmediata, coordinada e eficaz para protexer o territorio e as persoas. E aí estivo este goberno. Aquí, nos pueblos con lindantes, Córgomo, Baixeles e todo aí, funcionou o pueblo. Pero a administración, nada, é que a administración, dices, darlle un cero. É que eu penso que é un 10 menos cero. Que xa non sabes nin como catalogar eso. Iso tamén é planificación, prever, previr e responder con responsabilidade. Este ano, señorías, facémolo tamén cun orzamento récord de 200 millóns de euros. É un exemplo de cando se traballa con rigor, os resultados chegan. O plan incorporou máis medios con eses 7.000 profesionais. O dispositivo está plenamente operativo nestes momentos, son 7.000 efectivos. Preto de 380 vehículos pesados, despregados por todo o territorio. 380 motobombas, tractores e palas mecánicas, que se di pronto. Con 30 medios aéreos. E 30 medios aéreos. Tamén o personal fixo discontinuo, que amplía o seu tempo de traballo. Neste Plan Diga 2025, a Xunta seguiu avanzando nun modelo integral de prevención e defensa fronte aos incendios forestais, que non se limita á extinción, sino abrangue a formación, a ordenación do territorio e o apoio directo ao rural. Ese modelo, señorías, é coñecido dentro e fora de Galicia.
Esas son realidades e iso é compromiso, a mostra dun modelo que mellora ano tras ano. E non fixeron nada, nada. Sintes que temos unha xente nas administracións que non ten nin humanidade, nin traballan, nin fai nada, só nos ven pedir os votos. E só nos queren cando temos os votos. Cando eles salen, nós somos, a ver, que nos ignoran completamente, só por pagar os impostos, totalmente non nos queren para nada. Chamamos a Guardia Civil, chamamos a Bomberos, chamamos a 112. O 112 vamos a mandar, 4 veces vamos a mandar, pero eu creo que xa nin nada. A quen chamas? Non tiñemos a quen chamar. Así que a conselleira xe lle digo que se anime a vir, que se anime. Aí está lá, pois que se anime. Nos invitámola, sempre os invitamos a todos a que veñan aquí a San Vicente de Leira. Encantaríanos charlar con eles, con todo o equipo da Xunta de Galicia, que a Conselleira de Medio Rural, que a Conselleira de Vivenda, que a verdade é que sí, se portou moi ben, porque nos visitou 2 veces, pero as axudas que nos concedeu non son suficientes, eles sábeno, invitan máis ao abandono do rural, e, por suposto, o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, que nos visite aquí na aldea de San Vicente de Leira, que visite como estamos na realidade que temos e que nos axude a tirar hacia adiante e que nos proyecte un futuro mellor, un futuro recuperable, unha reconstrucción deste pobo. E, por suposto, que cumpran canto prometeron, que hasta agora non se está vendo nada. Desde aquí tamén lle quero dicir á Deputación de Ourense que se faga cargo tamén como responsable que é dunha vía de comunicación que é a estrada que accede a San Vicente, que xa está ben. Que a estrada debería de estar condicionada desde que nace, desde o punto kilométrico cero que nace hasta o punto kilométrico terminal. E non está. Entón, tamén lle pedimos un compromiso, un encontro, poñer encima da mesa este traballo, esta problemática que temos, porque agora é máis complicado todavía reconstruir un pobo se non temos unha vía de acceso en condicións. Entón, tamén os invito a que veñan aquí e que charlen con nós de todas esas problemáticas, que é moi fácil charlar nun parlamento dicindo un discurso nun sillón. Moitas grazas. Moitas grazas, Rosana. Así que podedes poñer o que queirades. Pois moitas grazas e moito ánimo porque queda moito traballo por facer aquí. Home, queda moito traballo por facer, evidentemente, e por lo menos, se non, hoxe en día, ao mellor non se fan as casas, pero isto vai seguir por moitos anos, porque a naturaleza nós somos unha ínfima parte e os que veñan de atrás, por lo menos, que deixarlle algo adecentado, para que o día de mañá, pois este pueblo, pois ao mellor poda volver renacer outra vez, non? Das cenizas. Pero, bueno, eso hai que dar tempo a todas esas cousas. Queres dicir algo máis? Porque isto non é a Televisión de Galicia, aquí vai salir todo, non censuramos nada. Algo máis que queres decir? Xa quero que falei todo o que tiña que falar. O sea que... A ver se non me meten na cárcel. Non creo, moitas grazas, Chelo.